Pues acabou non sendo tan así, non? Entón en 2009 pues vemos que aparte de que as cotizacións en xeral empezan a baixar, pues hai unha reducción de custos que nun principio pues aquí tivo efectos un pouco distintos en función de como estivese tamén a empresa ata entón, non? Aquelas que estaban moi sobredimensionadas en certos aspectos, pois non atoparon moitas dificultades en reducir certos custos, pero xa empezamos a falar tamén de recortes de plantilla, de adiar un pouco certas estrategias que se vían xa nun horizonte máis próximo tamén para afrontar a crise estrutural, etc. Sobre todo, pois tamén iso, estrategias expansivas, logo refinancias a débeda, cir 2009 foi bastante convulso nese sentido. Logo, pois estaba o tema da rede, non, que estaba pois intentando aumentar esa presenza e rendibilización da rede, principalmente o tema da presenza, é dicir, sobre todo, todos pensaban que había que estar na vanguarda dese novo ámbito, aínda que en realidade a maioría non lle, de momento, non lle dese moitos beneficios, non? Logo, pois iso, búscase consolidar sectores menos damnificados, por exemplo, un exemplo que todos coñecemos, o Grupo Prisa, pois en este momento empeza a decatarse de que o que mellor lle vai é precisamente o sector editorial, porque sobre todo dedícase a facer libros de texto, que, é dicir, independentemente da conxuntura económica, pois é un produto que ten unha determinada demanda. Entón, pois, amplía ese sector en detrimento de outros que, incluso sendo o buque insignia, como podían ser pois, a Cadena Ser ou El País, pois, é dicir, que viron que eses realmente estaban empezando a empeorar os seus resultados. Falase tamén de integración operativa que acaba sendo un eufemismo que detrás pois esconde pois iso, unificación de redaccións para abaratar custos, aínda que tamén pois tamén un pouco nesa estrategia de converxencia co dixital, de que as redaccións vayan camiñando cara a iso, non? E logo hai tamén un intento desesperado por revalorizar esa publicidade na que todos empezan a escapar. Entón, por exemplo, outro caso coñecido, falamos de casos españoles porque é máis fácil de visualizar, por exemplo, Antena 3, o grupo Antena 3, que se posiciona moi ben na televisión dixital terrestre, pois ideou unha estrategia que logo foi seguida por outros medios para poñer a publicidade nos tres canais que tiña á vez, porque iso para un anunciante pois non deixa de ser un incentivo, non? Logo tiña isto un pouco pois xa separado por cada un dos cinco escenarios, segundo tamén o ritmo no que foron pois sendo máis vixiados e máis postas en cuestión as súas economías, fareino así rapidiño, pero como vedes, pois iso en Grecia máis do mesmo. Política de axustes para paliar a caída do volume de negocio, nun principio na prensa xeralista, que foi a primeira que se resentiu, pero logo acabou checando tamén a temática. Entón, por exemplo, pois abandonase a publicación das revistas que eran menos rendibles e que ao mellor acababan de nacer como novas estrategias pois de focalizarse en certa temática ou na calidade, etc. Redúcense tamén páxinas e amplíase tamén a periodicidade, aquilo que antes era mensual, pois pasa a ser bimensual, etc. É un dato moi moi representativo é que das 10 empresas que cotizaban en bolsa, das empresas mediáticas, referímonos, 5 a día de hoxe están baixo vixiancia e unha xa suspendeu a súa cotización. Entón, realmente son minoría as que con moitísimas dificultades, cando menos, pois seguen aí, non? No caso irlandés, que é coñecido por todos por ser aquel que mellor fixo os deberes, non, do que lle mandaba pois a famosísima Troika, que, bueno, é dicir, a cuestión empezou por rescatar tamén os seus bancos e tal, e logo, pois, aquí temos dous grupos mediáticos de maior importancia. Falan eles, sobre todo, pois, iso de integración operativa, é dicir, pois, pois reducen plantillas, redaccións, unifican todo un pouco máis, que tamén tiñan unha estrategia expansiva previa que non eran quen de soster. E logo tamén a expansión na rede con modelos de pago para iPad, que, é dicir, o paywall, é dicir, aí sí que hai certos modelos de pagamento, de financiamento, que sí que se están a probar, pero son as estrategias as menos relevantes, sobre todo falase de reducción de custos e de renegociación da débeda cos acreedores.
Logo, en Portugal, constatamos dúas tendencias principais. A primeira, na que es, o primeiro saco no que están metidos case todos, que son os medios convencionais que se suman, como sempre, pois, ao control de custos. E logo hai novas empresas de comunicación, que de feito hai o caso paradigmático de Zon, que nace para ella a crise, non? Nace en 2007 e creceu a medida que crecía a crise, cousa que non é nada sinxelo. Esta opta directamente polo entretemento e por novos produtos, baseándose en que nun contexto de crise, precisamente, a xente o que quere facer ou chegar a casa, pois é entreterse e non pois, saber das miserias humanas. Esta é unha estrategia que tamén podemos constatar non tan clara, nun vista así, nun informe de xestión, pero si o ver os recortes que se facían, por onde se facían e que produtos se fomentaban, é dicir, si que é unha tendencia cada vez máis preponderante que realmente para a nosa profesión, para os profesionalistas, pois, resulta bastante preocupante, non? Logo, pois, en España dividíao en varias, porque cada unha destas empresas, aínda que todas buscan o control de custos e a reducción da débeda, pois fano de xeitos distintos. En primeiro lugar, vemos a Prisa, que deixa lugar á entrada de fondos de investimento que se fan, bueno, de Liberty, que se fixo coa maior parte da empresa. Logo tamén basea sobre todo a súa fortaleza, non? Iso é o que unha das principales fortalezas que quere vender é que depende escasamente da publicidade, só un 20% dos seus ingresos dependen da publicidade, e logo pois tamén busca pois reducir custos a través de reduccións de plantillas que foron moi importantes e de outros métodos que seguiron todas as demais, non, neste sentido non fixo nada especialmente novo. E logo, pois, como falábamos antes, do fomento do sector editorial. Logo, Telecinco opta por un target de calidade, entendido de calidade polo que pode entender un publicista, é dicir, a xente que quere venderse, pois, resultalle moi atractivo Telecinco, porque non é só o que ten máis audiencia, senón unha audiencia que compra máis, digamos, non? Logo, tamén segue a vía do entretemento. Bueno, logo está a Vocento, que pois opta pola integración de redacción, se basease tamén pois no carácter local de moitas das súas publicacións, que bueno, seguen aí a flote. Antena 3, que non se ve, pois foi dende 2007, pois a súa tendencia era a ir facendo cousas segundo ia tendo cartos, entón estaba menos endebedada, basicamente esa era a súa diferencia, non? Logo en Italia sí que toman certas solucións anticíclicas Mediaset e Mondadori, non? Mediaset que tamén era Telecinco. É dicir, neste sentido, pois sí que xa dende 2007 buscaron diversificar negocios, innovar e expandirse. Entón sí que, pois, dentro de como están as cuestións, pois parece que tiñan unhas contas, acabaron cunhas contas un pouco máis saneadas. A peor parada no caso italiano e tamén en moitos outros casos, pero aquí vese moi, moi claramente, pois foi a prensa escrita. Logo hai certos apostas de crecemento, por exemplo, Il Sole 24 Ore, pois parece que vai a contracorrente e opta polo fomento da credibilidade, cousa que só vimos nese informe de xestión, e logo outras pois, que optan por iso, por impulsar a marca como garante de calidade, e logo estas estrategias de pago en rede das que xa falamos. Entón, podemos concluir que o pago de débedas adiou estrategias de innovación e expansión que realmente eran moi necesarias para unha crise estrutural que xa viña de atrás e que se foi deixando ir, e sobre todo que estaban pensadas moi moi no curto e medio prazo, non? Porque había estrategias de expansión que claramente eran dificilmente sostibles. Logo, pois, un dos maiores retos é esa extracción de beneficios do ámbito digital, na que todos están, pero poucos gañan. E logo, pois iso, que o imperativo de reducir custos e optar polo entretemento, pois realmente pode menoscabar a calidade do xornalismo. E logo, pois, todo isto o que pon de manifesto é, sobre todo, a necesidade de novos modelos de financiamento e de negocio como parte da xestión, porque se ve claramente que dentro da xestión tamén están estes modelos que se fracasan, pois fracasa obviamente o negocio e con el o xornalismo e a calidade democrática das sociedades, é dicir, non é un asunto baladí. Nada máis.
Muy bien, muchas gracias, Fátima. Preparando a súa presentación, Manuel Goyanes. Nada, gracias por la intervención sobre a cotización en bolsa, e que na economía doméstica, que non domesticada, todavía estamos máis que falar de bolsas de petos. Manuel Goyanes vai nos a falar sobre o paywall na prensa digital europea, e non vou a decir que lle dirixe a tese nin de que universidade, pero penso que todos o podedes intuir. Sí. Adiante. Hola a todos, eu son Manuel Goyanes da Universidade de Santiago. Igual que moitos meus compañeiros aquí, formo parte do grupo Novos Medios, que estades aquí tamén. En principio, eu non veño falar do paywall, porque o paywall é un modelo de negocio, que hai moitos máis modelos de negocio, non? Existen 5, eu contei 5, outros investigadores dirán máis. E digo que existe o paywall, que desenvolve o Times, por exemplo. Non fai falta, por... O Financial Times desenvolve outro distinto que se chama Meter Model, outro que eu denomino Alianza Estratégica, que é o que desenvolve Orbit, porque non é un modelo de negocio, é unha transposición do xornal digital a internet, e outro que é unha alianza estratégica conxunta, que no caso no que varios medios de comunicación di, oi, ti canto pos, eu tanto, e ti tanto. Vale, pois creamos unha plataforma. Eso chamaronlle Kiosco IMAS. Chamaronlle Ongo, se coñecedes estas plataformas. Pois son unhas plataformas novas creadas por diferentes grupos mediáticos que poñen cartos e deciden vender o periódico tradicional na rede, sen máis. Cando Paco me informou de que hoxe teríamos a oportunidade aquí de comentar as nosas experiencias, eu pregunteime... Académicas. Eu pregunteime que é o que quería dicir, e sobre todo como quería dicir, porque hai moita xente aquí que sabe moito máis que a min. Entón, xurdíronme esas dúdas, non? Logo duns minutos de reflexión profunda, cheguei á conclusión do que máis importante podría dicir aquí a vos todos sería contar unha experiencia. Unha experiencia que ao fin e ao cabo foi reconfortante, que vos invito a todos a que a disfrutedes, é ir fora. Ir fora, coñecer outras personas, coñecer outras universidades, sobre todo coñecer outro ambiente que aquí non hai. Non estou berrando, eh? Non estou dicindo nada que non sepades xa, creo, non? A máis da disxuntiva sobre do que dicir, gustaríame saber como dicilo. Utilizaría un PowerPoint, utilizaría o que teño na cabeza, experiencia. Ao final decidinme por falarvos, utilizar un PowerPoint ao final para que non vos durmades, porque ao final o PowerPoint utilízase moitos casos para que a xente non durma, vale? O primeiro apartado sobre esta experiencia que eu comentarei irá sobre a miña experiencia en Londres, que moitos de vós xa saberedes que estuve 6 meses, casi 7, nunha universidade do Reino Unido, e gustaríame que coñezades unha experiencia profesional, académica e vital, do que foi abandonar o fogar galego, ir para fora e abrir unha nova porta hacia un camiño, en fin, un pouco que temos que descubrir todos, vale? Eu analicei as estrategias de orientación ao mercado, os modelos de negocio, as estrategias de pago por contidos de tres medios de comunicación, non tanto de tres periódicos, porque ao final é máis, non? Eu analicei o Financial Times, estou analizando o Financial Times, o Meter Model do Financial Times, o Times, que é un paywall, o tan coñecido paywall, que a mí gusta máis chamar modelo pechado, porque o modelo pechado entendémonos todos, galego e castelán. O paywall é un termo anglosaxón que non temos por que utilizar, ao fin e ao cabo. Eu, se todos aqueles que estades escribindo e tendes pensado escribir sobre algo que ten relacionado coas estrategias e cos modelos de negocio, cousa distinta, que xa vin que en moitos casos se confunde, gustaríame que utilizades este termo,
non por nada, pero se temos un termo español ou galego, mira utilizado que utilizar un termo anglosaxón. Queríame deter un pouco no que é a estrategia, o que é o modelo de negocio, porque en moitos casos se confunde. O que é o modelo de negocio non é de pago nin gratuito. O que é de pago ou gratuito é a estrategia. Eu creo que neste sentido, na Academia da Xestión Estratégica, xa está máis que asumido que é un modelo de negocio e que é unha estrategia. En cambio, na Academia de Xestión Mediática e na Academia dos Medios de Comunicación, polo que me informei, sí que existe certa confusión. Dende a miña humilde opinión, o modelo de negocio ten varias connotacións, en moitos casos resúmese no modelo de ingresos, pero ao final o modelo de ingresos non deixa de ser eso. É dicir, de onde veñen os cartos, non? En cambio, a estrategia eu definiría como hacia onde imos. Se queremos ir hacia o pago, vamos hacia o pago. En cambio, se queremos ir ao gratuito, temos que financiarnos por publicidade. No pago, paga o lector. E no outro, pagan dous. Non? E, antes de marchar para Londres e iniciar esta experiencia, Paco advertírame. Manolo, os ingleses son moi pechados, non sei se te acordas. ten moito cuidado con a dependencia excesiva dos ingleses. E sobre todo date conta que a contrastación das hipótesis debe recoller a perspectiva de varios xestores mediáticos e non só do editor digital. Eu cheguei alí e puxeme a falar con Neil Thurman, que é un profesor da City, con Peter Godwin, que ti conoces, e con Charles Brown, outro home que publica varias, que xa ten publicado sobre o pago por contidos en internet, e que tamén analizou con outros investigadores de Nova Zelanda, e entrevistou a chief executive de Rupert Murdoch e outras personas máis importantes dali. Con todos eles falei, e ao fin e ao cabo todos me dixeron o mismo que dixeras ti, que non vas poder falar con eles. E máis, se falas con eles, van ser sensibles, non che van contar o que ti queres saber. Entón, o máis directo de todos foi Neil Thurman, da City Londinense, e dixome: "Olle, chaval, colla as maletas, vaite, porque aquí é mellor que estudies os teus periódicos, porque para estudiar os nosos chegamos nós." Eu dixenlle: "Pois seguramente, pero temos un cometido aquí en Galicia, e a ver se o damos a cabo." Ben. Se tivese que calificar esta etapa, eu calificaría de oscura, e non tan só polo ceo londinense, que é oscuro, senón pola negatividade que todos me trasladaron hacia min, non? Pero o peor é que tiñan razón desa negatividade. Entón, eu comecei polo máis intuitivo: chamar a centraliña, explicarlle quen son, a que veño, a que quero, sobre todo, non? A resposta era sempre a mesma, a non resposta. Todos me dicían o mesmo: "Oi, aquí non tens nada que vir pedir. Analiza os teus periódicos, que se traballo terás con analizalos." Entón, vido de volta de todos estes recovecos que o futuro nos garda, optei por unha, eu creo que unha estrategia un pouco falta de ortodoxia, pero que ao final todos nos gusta: o peloteo. Entonces comecei a ler a biografía da maioría de chief executives dali, dos community managers, dos que desenvolven aplicacións dala de Inglaterra. Entón a estrategia tamén era moi clara: escribir quen eran, escribir cal era o seu futuro, cal foi o seu pasado, en que traballaron, que gran carreira exitosa tiveron, cargados de éxito. E dinme de conta de que me empezaron a responder. Un día levantei e me vin que o correo estaba cheo de respostas. Eu dixen: "Din que a clave." Entón din que a clave. Aquí vos presento as personas que entrevistei, que tuven o placer de entrevistar, a máis de 14 personas. A moitos deles seguramente os coñezades, a outros non, pero xa vos explico aquí quen é son. O primeiro é Tom Withill, que é o editor digital do Times. É unha persona un pouco pechada, como Paco me sinalara, máis pechada do que pensábamos.
o Héctor Arthur, que é xefe de desenvolvemento das plataformas digitais, Martin Cork, que é director de integración digital e sponsor e publicidade, Ben Whistler, que é o community manager do, do Times, Ava Newbery, que é directora de estrategia publicitaria do Times tamén, e David Cockburn, que é o director da agencia de marketing que engloba a maioría de periódicos ingleses. Unha persona maior, pero cunhas ganas de vivir tremendas. Despois do Financial Times, falei con máis ou menos seis personas. Aquí nombromos as máis importantes, porque para que vos fagades unha idea, ata onde un galego pode chegar. Son como a vos, decidín marchar, e ao final falei con estas personas cando todo o mundo dicía que non podería falar con elas. John Reading, que é o CEO do Financial Times, conocino nunha conferencia celebrada no St. Paul's Hotel de Londres, unha conferencia onde estaban ademais o CEO do Huffington Post, que agora abriu unha nova plataforma aquí, e do Times tamén. A Rob Grishaw, non sei se o coñeceredes, que é o editor digital do FT.com, asistencia a esa conferencia foi no, tamén nun hotel no IAP de Londres, no laboratorio de, bueno, de publicidade, onde coñecín tamén a John Slade, que se foi tamén conocino na propia sede do Financial Times en Londres, que é o director da publicidade. E despois máis personas como Matthew Wellington, Peter Spiegel. E despois de en España conocín a semana pasada, veño de falar con Pedro Jota, con Juan Carlos Leviana, o segundo de Orbit, con Alberto Prietos, sección que é o xefe de sección de Orbit, con Marina de Santiago, xefa de marketing digital da plataforma Orbit, e Alberto Arroyo, que é o director de novos proxectos de El Mundo en Orbit. O segundo punto desta presentación gustaríame que fose máis do que eu aprendín, non tanto da experiencia, porque ao final a experiencia é moi bonita, pero se isto non damos resultados, non nos pagan. Gustaríame falarvos un pouco da información que saquei, das datos cualitativos, poucos, non? Posme a... onde? Aquí. E aquí vos presento o PowerPoint, efectivamente, como por si acaso. Manolo é un galego da Costa da Morte. A Costa da Morte marca tamén. Sí. Resistencia. Entón, tamén, sí. Resistencia, a tope. É o que nos queda, porque senón... Ben, aquí está a evolución das ventas do Times en Inglaterra. Sí, se ve ben. Sí, ponen grande, sí. Aquí, non? Non se ve ben, non sei por que no ordenador víase ben, pero aquí víase mal. Bueno, o que está en rojo, como se veredes, son as evolucións digitais, e en está en azul son as evolucións impresas. É obvio que a evolución da prensa impresa vai cada vez a menor, e a audiencia non, as ventas digitais vai cada vez a maior, pero aínda así... Son porcentajes? Non, son... Son ventas. Ventas. O de circulación impresa son ventas, as suscripcións digitais son suscripcións. O sea, xente que paga por ler o periódico, o Times. Este é o Sunday Times, que é o dominical, porque falando ali con moitos dos xestores, non podes separar o que é o Times do Sunday Times, porque aínda que un se trata dun periódico de máis... O Sunday Times é máis reflexivo, un periódico que engloba a axenda do que é ao longo da semana. O Times ven sendo como, sí, como unha axencia de noticias que vai repetindo cada vez máis, vale? E aquí onde temos as ventas totais, o sea, o Sunday Times e o The Times, ambos as ventas digitais, as ventas impresas non consiguen que as ventas digitais superen antes da instalación do paywall. O sea, o modelo de negocio
pinta ben, pero ao final flaquea en sí. E aquí isto tardei moito en conseguilo porque tuve que falar con moitísima xente. E aquí está a audiencia do Times separada por plataformas. Aí tendes, por se queredes, eu deixo, porque a mí non me costa nada. Esta é a duplicación sellada por PricewaterhouseCoopers, onde aparecen a tablet, a website, o smartphone e a circulación impresa. Aquí gustaríame determe un pouco tamén, porque a evolución do Financial Times, non? Sí, porque como observamos, o Financial Times empezou con 30 artigos gratuitos e durante ese período que instaurou o pago, porque antes viñan dun paywall pechado e logo metiuse nun meter model, as suscripcións non avanzaban. En cambio, rediseñaron o site, lanzouse o iPad e as suscripcións comezaron a ir para arriba, igual que co lanzamento da HTML. Atención a este tema. Este tema do iPad é un novo modelo de periodismo que ven. Os que te utilitedes iPad e tedes a suscripción en Orbi, faced unha experiencia. Non leades o mundo. No, eu non digo isto para que Pedro J me conteste por Twitter. No, para que o lea, pero que lea. Tamén pertenece ao grupo Unidisa, e aquí Pedro J ten que apoiar o que vou a dicir, pero é unha experiencia que merece a pena que testedes o Marca como novo modelo de periodismo, que non me estou referindo ao modelo prensa especializada de deportiva, sino a construción, é dicir, a experiencia de un periódico moitísimo máis gráfico. Con eso é un cambio cualitativo importante para os modelos de negocio de pago en plataformas. Sí, de feito, o proceso a cuestión experiencial. Sí, pero é fundamentalmente por las aplicaciones. Claro. Cando se habla de iPad, claro, una nueva plataforma no es tanto por cómo es el aparato, sino porque inaugura una manera nueva, claro, de acceder, claro, a los contenidos, que es a través de aplicaciones, claro, y eso es lo que cambia, que sea totalmente distinto, es lo mismo que el iPhone. El iPhone y el iPad no tienen nada que ver con los ordenadores, de hecho los ordenadores, yo estoy seguro que en muy poco tiempo integrarán eso, que puedas bajar aplicaciones, pero cambia totalmente la relación. Pero Juan Carlos, sí, eso lo ves en el Marca, o lo experiencias en el Marca, pero no lo experiencias en el mundo, ya, ni lo experiencias en ABC, entiendes, la experiencia. Sí, unos lo hacen bien, aprovechan, y otros no. Financial Times lo hizo perfecto. Ese es un tema importante. Pero voy a engadir ao oponente un par de minutos máis que pero merece a pena este tema, porque é un tema moi interesante que está marcando. E ademais da evolución do Financial Times, que tuvo unha controversia con Apple porque por dereitos de privacidade e por ingresos, porque tiña que cobrar o 30% dos ingresos, e o Financial Times non quixo, ademais de cederlle o que é a privacidade, ele ao final non contactaba co suscriptor, era a través doutro intermediario. Entón lanzaron a súa aplicación en HTML5 ou 6 xa, e compraron a xencia que yo facía, a Sanka, que está en Londres tamén. Estos son os lectores totales do Financial Times en todas as plataformas e en todo o mundo. Isto é as estadísticas, a duplicación, que isto costoume bastante. Duplicación é a audiencia global do Financial Times. Aquí está o periódico global. Enchesenos a boca a moitos dicindo que o Wall Street é o periódico global, o New York Times é o periódico global, cando en realidad o Financial Times é un periódico global, e no digital aínda máis. Por que? Porque co periodismo tradicional, e falando con John Slade, o director de publicidade, díxome unha vez: a nós enviar un periódico a Estados Unidos perdemos cartos. Nós temos unha editora en Nueva York, non me acordo, en San Francisco me parece, e temos que distribuir o periódico e leválo a Oklahoma. Iso costa unha barbaridade de distribución. Entón, sobre o digital, nós teremos menos ingresos, pero a marxe será moito maior. Teremos en torno ao 18% de marxe.
Iso é moito. A audiencia do Financial Times para o iPad. Como observamos, a maioría son personas, digamos, ben colocadas, non? Personas con afluentes. É dicir, personas que se poden permitir gastar certo diñeiro en periódico, certo diñeiro nun servicio que lle vai revertir, ademais, porque xeralmente estes teñen grandes empresas e son decisores en política, economía, empresa. Esta é a evolución del mundo en órbita, o plan estratégico do mundo en órbita a finais do 2013, calculan que terán 100.000 suscriptores, eu duvido. Isto é unha representación simbólica do que é o modelo de negocio do Times. É enorme e hai moitísimas cousas que... Porque ao final, a nomenclatura pervirte. O sea, existen varios tipos de modelos de negocio, varios nomes de modelos de negocio, e o verdadeiramente importante é a execución. Todos os modelos de negocio teñen 4 ou 5 cousas parecidas, que é o xornalismo de calidade, que é a súa proposta de valor, e pois teñen servizos complementarios que nadie fala deles e que son importantísimos, que son, entre outros, os do Financial Times, unha enorme variedade de contidos, tanto informativos como de búsqueda de traballo, etcétera, etcétera, que aquí marco, que é enorme, que vai por... Bueno, non me poño porque senón... aquí está o de Orbit. E agora gostaríme... Tenho tempo? Non, acaba. Xa está, veña. Os da Costa da Morte debe ser que se resisten, veña, tamén ao tempo. Non, acaba, que eu lío, me penso que a todo mundo lle interesa. Non, sí, eso, por suposto. Vale, moitas gracias. Bueno. Nada, mentras vai preparando a seguinte ponente, Alba Silva, a súa presentación, gracias, Manolo, pola túa conferencia, charla sobre os beneficios de sair fora. Como estamos en streaming, pois non sei se te escoitarán teus pais ou algún familiar, poderíamos engadir os beneficios de sair fora e non perder o tempo. Presento vos Alba Silva, la vai a presentar sobre o estudio das aplicacións informáticas de periodismo para móviles, e nesta ocasión, ela ainda queda a Universidade de Santiago, é o profesor López, quen é o seu mentor e a investigación e a liña de investigación, os profesores López e os profesores Manuel Gago. Adiante. Eu vou falar dun tema que entronca así un pouco co que acaba de explicar Manuel, sobre todo no eido das aplicacións para dispositivos móviles. Vai ser unha explicación un tanto descriptiva, máis que analítica. Eu actualmente estou realizando a miña tese de doutoramento sobre este aspecto, en relación a poder coñecer se un dispositivo móvil pode considerarse ou non un novo soporte de comunicación, un novo medio de comunicación, digamos. Entonces, plantéxome tres preguntas para comezar. Pregúntome se está o futuro do xornalismo nos dispositivos móviles, en que papel se sitúan as empresas xornalísticas galegas neste novo escenario. A resposta a esta pregunta teño a nun traballo de investigación feito no traballo de fin de máster durante o ano pasado, e logo unha última pregunta é cales son os retos e as oportunidades do futuro para a prensa neste novo ámbito, non? Aquí vos presento o que foi para poñernos un pouco en contexto histórico, o primeiro teléfono da historia foi o Dynatac 8000X, é o seu fundador, o pai do teléfono móvil, Martin Cooper. É un pouco máis abaixo vedes o actual teléfono inteligente. Por que poño estas imaxes? Bueno, pois, fundamentalmente porque un aspecto moi importante foi a evolución estética que sufriron os dispositivos móviles. Non, este aspecto foi importante porque permitiu que os contidos informativos e xornalísticos poideran comezar a trasladarse a esta plataforma, non? E sobre todo coa revolución dos smartphones. Vale.
O móvil, a medida que foi modernizándose, adquirindo novas funcionalidades, como cámaras fotográficas, reproductores de música, outras características, así como coa introdución da rede de redes de internet para as pequenas pantallas, comezou a adquirir a nomenclatura de medio de comunicación. Houve autores que empezaron a falar da cuarta pantalla, do sétimo medio de comunicación de masas. Que beneficios aporta o teléfono móvil para transmitir información? Pois así brevemente resumidos, destacamos os seguintes: que é un medio persoal, que permite un contido de consumo exclusivamente privado, individual, é un dispositivo que nos acompaña permanentemente, co cal podemos estar continuamente conectados e informados. Inclúe unha canle de pago incorporado, este é un aspecto que os anteriores medios de comunicación de masas non permitían ata o momento. Impulsa a creatividade, capacitando aos usuarios para crear contido nun momento determinado, precisamente por a inclusión destas novas funcionalidades, como a cámara de fotos, o GPS. Danos datos precisos da audiencia. E logo tamén permítenos ter unha información bastante detallada do contexto social de consumo dos medios, non? Que deben ter en conta os desarrolladores, programadores e xornalistas á hora de concebir un producto para un dispositivo móvil? Bueno, pois a modo de decálogo, resumo aquí en 8 puntos unhas particularidades que se precisan neste eido, como son intensificar a interacción entre a aplicación e o usuario, non limitarse ao mero volcado de información dun ou outro soporte, é dicir, xerar contido exclusivo para os soportes móviles, que non aconteza como nos primeiros albores da traslación de contidos dos soportes impresos á web na que se trasladaba idénticamente o contido á pantalla do ordenador. Pedir e dar cabida tamén ao contido proporcionado polo usuario, aproveitar as características da ubicación xeográfica, así como a realidade aumentada, crear versións nas que predominen os textos e as imaxes, fundamentalmente, non alonxarse dos estándares das interfaces e logo resaltar as partes da información máis importantes. Dende que o móvil foi considerado novo soporte comunicativo, podemos establecer en rasgos xerais tres fases de evolución da traslación dos contidos a esta pequena pantalla, non? Unha primeira fase que comezou no ano 2003 ata o 2006, na que se seguían uns parámetros formais estruturais moi similares ás edicións web. Era unha época na que dominaba a limitación tecnolóxica, digamos, as velocidades de conexión eran moi lentas, e logo tamén as pantallas presentaban un tamaño bastante reducido, co cal dificultaba unha produción específica para este novo soporte que estaba emerxendo. Pasamos a unha, bueno, nesta fase tamén se popularizaron as alertas cara ao ano 2002, que foron os primeiros produtos informativos para os soportes móviles. Pasamos máis tarde a unha fase de autonomía que se desenvolveu a partir do ano 2007 ata o 2010, que coincidiu precisamente coa introdución da internet móvil. Comezaron a xerarse contidos con identidade propia, empeza a aparecer unha estrutura adaptada a este soporte, con páxinas que se distribúen nunha súa columna, en contra da distribución vertical a tres columnas que proclamaban as páxinas web, e logo xorden as aplicacións, que é no que me vou deter nas próximas diapositivas, cuxo ano de eclosión foi o 2010, e que marcaron un punto de inflexión importante, sobre todo porque permitiron unha maior interactividade do usuario co medio, e estánse constituindo como un importante nicho de mercado para as empresas de comunicación, non? E finalmente pasamos a unha fase de emancipación que comezou no 2010 e que se está desenvolvendo na actualidade, cunha popularización dos teléfonos intelixentes, cunha emerxencia da rede 3G e tamén coa eclosión das aplicacións e das widgets. Que son as aplicacións? Ben, pois as aplicacións son pequenas pezas de software que ofrecen contido, xogos ou aplicacións, utilidades concretas, que poden ser utilizadas con ou sen conexión a internet.
As aplicacións móviles, din estes autores, Scolari, Aguado e Feijó, son a interface que conecta os usuarios cos contidos. E que factores impulsaron a tendencia da fusión entre os contidos e as aplicacións? Pois foron basicamente estes que vedes aquí, a consolidación das tendas de aplicacións como un modelo de negocio dominante dentro do ecosistema móvil, a necesidade dos productores de aportar un valor engadido que xustificara o custo de acceso a este servizo, e logo, novas modalidades de ingreso por contido, os modelos de negocio, bueno, debería decir estrategias, supoño que me corrixiría, Manuel, por aí, freemium, que consiste nun modelo, nunha estrategia gratuita, con determinados pagos por contidos dentro da propia aplicación. En canto á tipoloxía das aplicacións, podemos atoparnos principalmente con tres casos. Aplicacións de diarios de noticias que emiten a súa versión en papel, estas adoitan a ser as mínimas, son en PDF, presentanse en PDF, e poden ser gratuitas ou de pago. O que fan basicamente é presentar a edición da versión en papel idéntica, non? Logo temos as aplicacións de noticias con conexión á súa versión web, que é o que están utilizando a maioría dos medios galegos ata o momento. Son versións creadas para dispositivos móviles cunha apariencia moi similar ás edicións web. E poden ser tamén gratuitas ou de pago. No caso dos medios galegos, polo momento, son gratuitas. E logo temos as aplicacións de noticias nativas. Son as aplicacións que se crean especificamente para un soporte móvil, para un teléfono inteligente ou para as tablets. Estas son as que lembran as revistas en papel, aproveitan os recursos multimedia e interactivos que ofrece o novo dispositivo, e tamén poden ser gratuitas ou de pago. A hora de pensar en trasladar os contidos informativos ao teléfono móvil, que é mellor escoller, un sitio web ou unha aplicación específica? Esa é unha pregunta que se fan moitas empresas á hora de encamiñarse cara a este novo escenario, non? Pois apunto aquí unha serie de pros e contras neste sentido. Vedes como o sitio web require dun acceso a través da navegación, mentres que a aplicación móvil require descargar a aplicación a través da tenda de aplicacións, logo utilizala, pero podes utilizar con ou sin conexión, que é un punto a favor. A aplicación móvil permite unha navegación moito máis interactiva, máis aberta que o sitio web, en a que poden facerse uso de algunhas características do teléfono, como son os servicios de localización, as cámaras, etc. Tamén ten unha velocidade maior e uns custos de desenvolvemento tamén moito maiores, sobre todo porque a hora de concebir unha aplicación nun medio, un determinado medio de comunicación, hai que crear unha aplicación para cada plataforma, para cada sistema operativo distinto. Entón, ese é un dos problemas cos que se encontran as actuais empresas de comunicación, non supoñen uns custos moi elevados. Nesta análise que vos comentaba, feita en xuño do ano pasado, constatamos que todos os medios galegos analizados que posuían versión para teléfono móvil decantábanse por utilizar a versión tradicional, non? Eran versións que cargaban de forma automática, casi todas, excepto estes tres medios que vedes aí, ainda que ben é certo que a partir do 12 ou do 13 de xuño comezaron a emerxer novas aplicacións específicas para teléfonos inteligentes. Que vimos nestas versións? Pois empezaba a haber unha especial preocupación por diferenciarse neste novo soporte, principalmente a nivel estético e formal. Empezaban a emerxer unha estrutura de páxinas diferente a das versións web, caracterizadas por un predominio da horizontalidade e logo dunha distribución de columnas única, unha columna para as versións móviles fronte ás tres columnas das versións web. E logo comprobamos que non había importancia por explotar as características de multimedialidade, interactividade, non se preocupaban por incorporar
participación dos usuarios a través de ben comentarios, redes sociais, ningún medio incorporaba buscadores nas versións para móvil, e os contidos eran contidos bastante homoxéneos, cun elevado porcentaxe de noticias en sinatura, é dicir, ao mellor trasladaban unha noticia da versión web idéntica ao soporte móvil, pero sin sinatura, o que dá conta tamén da pouca importancia que lle daban os medios a este novo soporte, non? Que estaba... Aquí vedes o que vos comentaba antes, a estrutura das páxinas sería a portada da nosa terra móvil fronte á portada da edición web. Para entender un pouco o mercado das aplicacións en España, temos que facernos outra pregunta. Os usuarios consumen información a través dos soportes móviles? Bueno, pois un dos últimos estudios da compañía Comscore amósanos que España, nos últimos datos de xaneiro de 2012, amosa o maior crecemento de consumo de noticias desde smartphones dos países europeos analizados, non? No conxunto dos países europeos analizados, o consumo de información desde estes tipos de dispositivos aumentou en xaneiro un 74% con respecto aos datos do ano anterior. Podemos chegar a unha serie de conclusións así despois desta breve descripción contextual. O feito de que comprobamos que as aplicacións neste momento non están tendo o éxito esperado, non? Cales poden ser as dificultades ou as trabas coas que se atopan os medios neste momento? Bueno, pois unha delas é a dificultade de actualización para as compañías dedicadas ao desenvolvemento deste tipo de aplicacións. Requiren unha constante actualización e tamén eso repercute no usuario. O problema de enfrontarse ao contexto multiplataforma que comentaba antes, os teóricos apuntan a que un dos retos estaría en crear unha mesma aplicación para os distintos sistemas operativos móviles. É un pouco o que está intentando facer o sistema HTML5, creando versións web que imiten as aplicacións nativas para dispositivos móviles, non? Entón, a solución que plantexan os expertos é migrar as aplicacións hacia a nube, que as aplicacións se construan unha vez e que se executen dende o navegador do móvil. Outro problema é que escasean os desarrolladores españóis, estás externalizando a producción, un cargo de aplicacións ao exterior. E un último aspecto é que moitos teóricos estudosos no tema apuntan a que a popularización das aplicacións pode estar repercutindo na navegación tradicional, na navegación a través de internet dos ordenadores, porque crea xardins amurallados, non? As aplicacións serían un arma de dobre fío. Por un lado, fannos a vida máis fácil, máis sencilla, máis interactiva, máis unha navegación moito máis óptima para o usuario, pero por outra parte crean xardins amurallados, non? Porque sería unha navegación moito máis pechada e estarían contra desa lógica de buscar polo azar a información como acontecía na navegación tradicional. E hasta aquí é todo. Moi ben. Muchas gracias, Alba. Estou preparando a seguinte ponente, Iria Meixeiras. Aproveito xa que ti falabas de móviles para dar as grazas a xente que está editando un pouco e posibilitando que mesmo nas pantallas podades ver prácticamente en tempo real as vosas, as mellores frases das vosas intervencións, non? Bueno, que é tamén un exemplo bastante de interactividade, non? Iria Meixeiras, pois ela aínda non é estudiante de doutoramento, senón que se non me trabuco está en cuarto de grao de xornalismo. De licenciatura. De licenciatura. Ah, rematou. Bueno, rematou. Ben.
Bueno, é licenciada, logo, en xornalismo, vale. Pero parece que ten intención a xudgar por a súa investigación de continuar no mundo ou comenzar no mundo da investigación tamén e avanzar, non? Nos presenta coautora xunto co profesor Manuel Gago de propaganda e contrapropaganda política en Twitter e nos vai analizar os hashtags dos partidos nas últimas eleccións xerais. Adiante. Nos partidos e dos movimentos sociais que iban xurdindo a medida que iba avanzando a campaña electoral. Bueno, este traballo intenta analizar o crecemento de Twitter nos últimos anos no Estado español, que foi especialmente relevante, que é unha ferramenta que se caracteriza porque ten unha menor segmentación social e unha maior especialización dos usuarios con perfis moito máis profesionais. Por iso, quixemos utilizar esta ferramenta para ver como os partidos políticos e os movimentos sociais trataban de facer a súa propaganda ou contrapropaganda nas últimas eleccións xerais. Entender tamén de que maneira estes partidos e estas plataformas cidadáns optaron por esta ferramenta para ver de que maneira as distintas fontes de comunicación convivían entre sí nesta nova ferramenta. Ver que etiquetas e que hashtags iban xurdindo a medida que se iba producindo a campaña e a medida que salían os programas a luz. Para isto utilizamos unha ferramenta que se chama The Archivist. Escollemos 19 hashtags e analizamos os tweets que se iban producindo ca utilización destes hashtags nos últimos 10 días de campaña máis o día posterior ás eleccións, que era o 21 de novembro. En conxunto, obtivemos alrededor de 340.000 hashtags, dos que analizamos 140.000, o que era bastante representativo. O que vimos ao final foi que o mapa da selección correspondíase con 9 etiquetas originadas desde o propio partido ou desde a militancia. Estes chamámoslles hashtags corporativos, 3 etiquetas promovidas en torno a medios de comunicación, prensa, televisión, radio, é dicir, os medios convencionais, un desde xornalismo cidadán e outras 3 etiquetas relacionadas con vocabulario propio da campaña electoral, que englobamos en hashtags cadena. Os hashtags corporativos e os hashtags sociais estaban moi ligados aos hashtags cadena, é dicir, aparecían nos mismos tweets diferentes hashtags destas etiquetas distintas, pero nunca houbo hashtags corporativos relacionados con hashtags sociais, é dicir, pelea por lo que quieres, que era o do PSOE, nunca aparecía do lado do 15M, por exemplo. Os hashtags con maior difusión eran aqueles promovidos polas organizacións políticas, aínda que é máis resaltable o feito de que non hai unha correspondencia clara entre o número de votos conseguidos e o número de tweets que aparecían por hashtags, o cal pode estar revelando o empleo de estrategias moi proactivas en Twitter por parte de partidos máis minoritarios, como poden ser BNG ou, por exemplo, Esquerra Republicana. O máis usado, como podes ver aí, era Suma tal cambio, do PP. ¿Cuál era el ámbito? ¿Todo el Estado español? Sí. Eran, todos os tweets que iban aparecendo en referencia a estes hashtags, que, claro, producíanse desde os distintos puntos do Estado español. Como podes ver Suma tal cambio era o que máis tweets tiña, seguido por Pelea por lo que quieres, Cada voto vale, Revélate. O hashtag 20N era un hashtag que sobre todo estaba asociado a partidos minoritarios, é dicir, PP e PSOE casi non utilizaban este hashtag. A produción de tweets é uniforme durante as datas analizadas, inda que hai un fin de semana polo medio que coincide cos días 12 e 13 de novembro, o cual acentúa a relación entre hashtags de propaganda partidaria e estrategias de comunicación corporativa.
A produción de tweets incrementase a medida que vai avanzando a campaña e o culmen é o día 18, que é o día anterior a xornada de reflexión. O día da xornada de reflexión decae moitísimo a produción de tweets e volves a retomar despois o día da campaña para decrecer totalmente o día seguinte. É curioso o caso de Esquerra Republicana de Cataluña, que consigue a maior produción de tweets o día 13 de novembro. A evolución horaria de tweets indica que se producían sobre todo a mediodía e a noite, era cando máis se producían. Sobre todo isto vese nos castas máis informativos e tamén aqueles máis vinculados á mobilización social. No caso da difusión de información por parte dos propios partidos, Convergencia e Unión e UPyD publicaban información no marco da mañán, de 9 a 11 horas, despois do mediodía tamén e pola noite. Algo semellante ocorre con Unidos por Canarias, debido a diversificación de axentes emisores, a que eran unha coalición entre dos partidos, aunque a maior parte da difusión producese pola noite. Hai que ter tamén en conta que Canarias ten un desfase horario. BNG e Esquerra Republicana producen hashtags, tweets de maneira un pouco máis anárquica, onde si se ve unha estrategia no PP, no PSOE e Izquierda Unida, que, aínda que non tiña un horario moi, moi férreo, si que se vía que había unha maior producción de tweets durante a noite, entre as 20 e as 21 horas. O retweet, que é o reenvío de tweets producidos por outros usuarios, esta evolución é un proceso que varía moito en función do emisor e o seu contexto, e que basease na difusión de contidos máis alá do propio Twitter, incentivando incluso o vínculo externo, sobre todo con noticias de prensa, con titulares de prensa. Este recurso é usado de forma ampla por partidos políticos como unha maneira de otorgarlle credibilidade e de afianzar o seu argumentario. Outra xente moi retuiteado tamén son os datos de demoscopia. En xeral, os hashtags relacionados con partidos políticos difundidos tanto polo propio partido como pola súa militancia rondan o 50%, salvo no caso do PSOE, que non superaba o 34%. As mensaxes promovidas por usuarios que contiñan o nome e as siglas dos partidos políticos solamente representaban en torno ao 10% da suma total de mensaxes, excepto no caso do BNG. Os partidos maioritarios son os que menos retweets difunden e viceversa, con unha diferencia media aproximada do 20%. Dentro da mensaxe comunicativa, destaca que a maioría dos tweets difundidos polo PP son baixo as propias siglas do PP, é dicir, se o PP era o que difundiera o PP de Galicia, pois poñía PP Galicia. Sin embargo, no caso do PSOE, casi todos os mensaxes estaban difundidos baixo o usuario Rubalcaba, que podía ser Rubalcaba Galicia, Rubalcaba Extremadura. Polo xeral son mensaxes nos que se tratan de derrocar o adversario, non? Había un diálogo de loita. Sin embargo, no caso dos partidos minoritarios, a estrategia víase que era diferente. Si ben UPyD e CiU trataban de difundir os mensaxes que evocaban os seus candidatos, nos partidos, no resto de partidos minoritarios, trataban de presentarse como unha alternativa ao bipartidismo PP-PSOE e tamén trataban de poñer en valor o seu programa electoral. Os partidos adaptaron a propaganda a Twitter e desta forma aproveitaban as posibilidades desta ferramenta para actualizar de maneira simultánea os seus meetings, explicar onde iban a ser, bueno, dar información, ¿no?, sobre onde se iban a ubicar e cales iban a ser as estrategias dos seus discursos. Ademais, utilizaban as publicacións, como xa comentei antes, dos medios de comunicación tradicionais para consolidar os argumentos ou derrocar o adversario. Sin embargo, o que non apreciamos foi un diálogo
entre as mensaxes difundidas por as mensaxes que iban difundindo cada un dos usuarios sendo de partidos minoritarios e o que vimos tamén foi un uso do metadiscurso, é dicir, utilizaban éxito